Pois o Rupestre Sonoro é un proxecto organizado pola Central Folke, onde participamos distintos investigadores, artistas, colectivos como o Clube Mauso, onde o noso interese é a curiosidade por eses espazos naturais, teñen que ser lugares naturais, rupestres, pétreos, líticos, outeiros, lases, que teñen ou ben físicamente ou ben na mentalidade, no patrimonio inmaterial, unha cualidade acústica concreta. Xurdiu realmente como un proxecto de investigación que quería tratar de atopar que relación existía entre certos espacios pétreos con as súas cualidades acústicas e con como esas cualidades acústicas tiñan unha relación ca cultura deses espacios da xente que habitaba neses espacios. De aí o nome de Rupestre Sonoro. A partir de aí empezamos a investigar as que había cerca da zona onde vivíamos nós, que era a zona de Santiago de Compostela, e descubrimos a Pedra que Fala. E foi cando a primeira intervención do proxecto Rupestre Sonoro non foi realmente un traballo de investigación, senón que foi un traballo de creación artística, que intentaba traballar cas peculiaridades acústicas desa pedra que se coñecía como a Pedra que Fala, aínda que hoxendía, polo como foi modificado o entorno xa non fala ou non ten a resonancia que antigamente tiña. O proxecto entón foi derivando, inicialmente era un proxecto de investigación que quería formalizarse nunha publicación libro ou texto, e hoxe en día non sabemos moi ben por onde vai a ir, non? Pero sí que intenta xogar con este espacio híbrido entre a intervención artística e a investigación máis académica. Joana Botundejo, Rosiña chúchame, trouxo bolo vento morno, pola rúa do prazer. Joana Botundejo, Rosiña chúchame, trouxo bolo vento morno, pola rúa do prazer. Miña este estende moi lonxe, como erva de enamorar, sequía de los paxaros e os paxaros ambos levar baixo as luces de neón. Sempre noivas das paredes, nin sacho que vos arrinca, non hai fouce que vos segue. Joana Botundejo, Rosiña chúchame, trouxo bolo vento moreno, pola rúa do prazer. Joana Botundejo, Rosiña chúchame, trouxo bolo vento morno, pola rúa do prazer. E un proxecto que está vivo no sentido de que vai a ir fluctuando, vai a ir avanzando a medida que distintos proxectos concretos se materialicen e tamén vexamos que resultado dan, porque non quere ser só unha cousa académica, teórica, senón que ten unha pretensión de estar viva, de achegarse a eses espazos, de implicar a comunidade veciñal, e iso tamén ten unha resposta. Dependendo das respostas que vayamos atopando, pois vai a ir tendo unha continuidade nun sentido ou outra trayectoria distinta que virá dada pois dese ir e vir das experiencias. Doña Boloureiro no monte queimado, roubaches o lume, prendeche o facho na lingua das bestas, amañeceche e un día marchache, cruzache lo balado, retoña Boloureiro no monte queimado, roubaches o lume, prendeche o facho na lingua das bestas, amañeceche a outro lado, outro lado, outro lado, outro lado.